Pois esta hora na terraza recuperamos outra das seccións. É unha semana de recuperar seccións que veñen funcionando moi ben, e unha delas, porque se trata de falar, e os que traballamos en radio, sobre todo en radio, non sei na tele, pero na radio, o de falar como que nos gusta moito. Se nos podemos ver, como agora me está a pasar, pois moitísimo mellor. E aquí temos os mércores a nosa tertulia con usuarias e usuarios de APEN, Asociación Pro Enfermos Mentais, e imos falar do que falamos sempre fora, pois falamos pola radio. Temos hoxe, de novo, pois algúns dos contertulios máis habituais de APEN. Temos a Diego, temos a Carlos, temos a José, temos a Alex e temos a Anabela, que a debería nombrar primeiro por galantería, pero non o fixen. A todos con Chema Iparraguirre sempre aí de moderador detrás, pois moi bos días, que tal? Moi bons días. Hola. Oi, oi, oi. A ver. Pero almorzastes ben? Me parece que non. Así, bos días. Buenos días. Estades decaídos. Que pasou? O verán pasou factura ou que? É o tempo. Eh? É o tempo. É o tempo, que está así chuchurrío, Sí. non? Oye, pois levamos unhas semanas anteriores con un calor, creo que hoxe imos falar do tema, non? De como afectou o verán, unha das consecuencias máis nefastas, os incendios, non? Sí. Sí. Bueno, e a ver, contándonos, como que vivistes vos, porque para que propoñades hoxe falar dos incendios é que o tema vos impactou, non? É que eu, por exemplo, vin que este ano os incendios foron moi voraces porque chamanlles incendios de sexta xeneración. De sexta xeneración, xa non o escoitara. Sí, porque chamanlles así porque para diferencialos dos, bueno, dos incendios anteriores. Exactamente. Os dos máis chicos. Que non é que producidos por cambio climático, producidos porque crean o seu propio clima, entonces eso impide a súa extinción, cada ano que pasa van sendo máis voraces. E afectan máis extensión, supoño. É que os incendios de sexta xeneración son máis voraces porque teñen máis calor e máis vento. Entón, son máis difíciles de apagar. Por exemplo, se vai un hidroavión a apagalo, tira agua e cando chega cerca do incendio se evapora a agua. Tamén ven acompañado de que os bosques os bosques están máis secos. Están abandonados porque a ganadería xa non é como antes, que había en todas as casas unha vaca, dúas vacas, e todo o mundo salía a pastar ca súa vaca, limpaban os montes, e estaban máis limpos. E agora non, agora as vacas están en industrias. No pueden competir con la industria Non andan polo monte, industrial, vamos. Con la ganadería industrial. Todo isto Sí. tamén ten que ver Al no poder competir con la industria, la ganadería industrial, pues se produce el abandono de los campos, porque no pueden competir, no pueden subsistir, y entonces pues se produce el abandono. É que eu teño un dato que di que a principios do século XX había un 70% da poboación que vivía no rural, pero xa a partir de 1980 só o 15% vivía no rural. Cada ano que iba pasando, menos. Entón hai un abandono do rural. Por qué? Porque, por exemplo, se ti tes un fillo, queres que teña unha escola ou un médico. Los servicios básicos Los servicios básicos de fallan, porque sí. empiezan a haber Non os hai no ámbito rural. Entón teñen que desplazarse a unha localidade próxima. Ou Claro, unha próxima ou unha cidade pequena ou algo, tipo Ferrol ou algo, Exacto. donde haya, por exemplo, un hospital ou unha clínica. Bueno, máis ben unha clínica, porque se te paras a pensar, en unha clínica tes un pediatra, tes un médico, tes las necesidades básicas. As necesidades básicas. Sí. Entonces, Eso me o comentaban xente que coñezo da zona de Menorca. Fíxate que en Menorca vai certo nivel de vida, pero de Menorca, se teñen un problema de saúde, teñen que ir a Mallorca. Para un hospital, é dicir, e eso, por exemplo, en Galicia tenes unha proximidade e están máis cercanas tamén as capitais, non? Pero sí que é un problema e eso produce, como decíades vos, pois que o ámbito rural ao mellor se abandone e, claro, toda esa riqueza natural queda desprotexida, queda, digamos, desordenada no sentido de que non se cuida e por aí veñen, daqueles lodos veñen, como es, daqueles polvos veñen estes lodos, non? Sí. A ver, Carlos, que estabas calado aí. Estaba Carlos, Bueno, así que quería entrar. Eu penso que estamos tendo un cambio de circunstancias moi grande no que é o tratamento do campo e das zonas que son perigosas para provocar esos incendios, non? A man do home, pois, indirecta e indirectamente, está detrás de moitas destas circunstancias. Por un lado, o cambio climático, por outro, o abandono do que falabades agora da España despoblada, da falta de asistencias de medios técnicos para poder acceder aos incendios que se producen, o abandono das zonas pois das zonas forestais, non? O que é a falta de un tratamento que sería necesario durante todo o ano para poder ataxar un pouco as posibles consecuencias dun brote de calquer tipo. Bueno, pois que vivimos Limpiar en definitiva la maleza, los arbustos, las ramas, que es la gasolina que hace que estos incendios sean tan voraces. Sí, que sean moi difíciles de controlar pois por todas esas circunstancias. Habría ¿no? que buscar un sustituto, habría que buscar un sustituto para quién podría encargarse de solucionar esta falta de atención a este tipo de. Eso sería o ideal, penso, atopar unha forma de sustituir a utilización da materia prima que se produce no monte para outras posibles industrias e para outras Claro, y lo has dicho muy bien, otras posibles industrias. Yo Y creo que una de ellas sería, desde mi punto de vista, utilizarla como biomasa. Esos, Sí, para centrales térmicas, para para la calefacción, en pallets, en forma de pallets, astillas, que pudieran ser utilizadas como bioenergía y que podrían ser rentables en sí mismas. O sea, que matarías dos pájaros de un tiro. Por un lado, tendrían incentivos para limpiar el bosque y por otro lado tendrían ganancias económicas, que es lo que podría hacer viable esta sustitución del ganado Sí, me extensivo. parece unha forma perfecta de analizar o tema, sí. Y hay que hablar también un poco de la incompetencia de los políticos en el tema de que no hay brigadas forestales suficientes o, por ejemplo, tampoco es que haya servicios de bomberos suficientes todo el año, sobre todo en invierno, donde se dice: "Va, es invierno, hace falta". Sí, que parece que solo se ponen las pilas cuando llega el verano y aparecen los incendios. Y a mí me parece un poco Hay que trabajar todo el año. vergonzoso, porque claro, esto es un servicio que están ahí preparados para cualquier emergencia y, joder, en plan, que los pagues solamente los meses de verano, pues. Claro, en invierno no trabajan porque no hay incendios. Podían hacer su trabajo también, o sea, otros trabajos de prevención. Eso eu o enmarcaría dentro do que a tendencia que teñen bueno, pois as administracións responsables do cuidado do medio rural. ambiente, Do medio pois rural. Na tendencia que temos a buscar a privatización dos de los medios para dos extinguir medios de extinción y para prevenir también. Que penso que buscar unha forma pois. Non me sale ahora. Menos privada, dices, ¿no? Non menos privada, hombre, que sea menos productiva ou menos Agresiva. Cara. Menos cara, exactamente, para o que é un traballo que debería ser pois de defensa, de cuidado obligatorio, non? Yo creo Durante que todo o toda, ano. Yo creo Perdón, tamén Sí. creo que é bastante importante que as persoas que traballan nesto de ser bombeiros, non?, para apagar os lumes, deberían de estar mellor remunerados, porque teñen un traballo moi peligroso, están en perigo continuo, non é a primeira vez que morreron bombeiros atrapados entre as llamas. Sí, porque estamos hablando de mil y pico de euros al mes, ¿no? Son 1.300 euros o que suelen cobrar. E logo que Eso estuvieran cualificados. Sí, tamén deberían de todos estar ben cualificados e darlles os cursos que necesitasen, eso desde logo. Sí, pero las empresas privadas, por lo que comentamos antes, no forman, no piden ningún currículum, Solo buscan ganar dinero. Ni buscan a personas que hayan hecho ninguna oposición, sino que contratan a cualquiera, sin De hecho, se vio este verano en plan Infojobs, por ejemplo, buscaban agentes forestales sin preparación. Sin preparación, bueno, sin un requisito previo. Claro, sí. Y además es que se están arriesgando sus vidas, deberían estar bien formados porque no solo que les pagan poco, sino que encima es a costa de arriesgar Sí, además y estamos poner en peligro más sus vidas. Estamos hablando de que ya hubo ocho bomberos, Ocho muertos. No, en la unidad de quemados, o sea, profesionales. Y ha habido Imagínate cuántos puede haber. Ha habido ocho muertos en total en España Pero este imagínate verano. cuántos que no estén cualificados, las consecuencias que puede haberse producido. Pero eso, e perdonad que me meta, pero falades deso, pero eso tamén, en certo modo, non é botarlle todo a culpa aos políticos, pero sí que en certo modo, quen regula todo eso, quen regula que haxa unha infraestructura e se cree, tamén son un pouco as pero administracións, é dicir, regular as condicións de traballo desos profesionais, que haxa máis profesionais, todas as administracións, todas, é dicir, a mí me parece certa responsabilidade de quen votamos, evidentemente, e das administracións de todos os cores que se vexan implicadas, é dicir, hai que crear unha infraestructura. Quien tiene la competencia son las autonomías principalmente, aunque yo creo que el gobierno central debería tomar más cartas en el asunto, porque no se puede cruzar de brazos, decir: "No, es que las competencias son solo de las autonomías". Eso está muy bien, eso hay que reconocérselo, que sí que las competencias las tienen las autonomías, pero bueno, se tiene que plantear el gobierno si puede hacer algo o simplemente mirar como un convidado de piedra. Que se coordinen, ¿no?, as distintas Que se administracións. coordinen, que vean en qué puede ayudar el ejército, por ejemplo, o no sé yo, cómo podría ayudar el gobierno. El gobierno, por ejemplo, ya tiene la UME, ¿no? Y yo creo que si llegan al grado 3, pues ya pueden pedir ayuda al gobierno. Y Pero es que la propia comunidad autónoma, en este No. caso Galicia, Yo creo ten brigadas que non usou, Claro, los bomberos, ¿no? Bomberos que non participaron, pediu axuda. Que decir, o sea, pides axuda fora cando aínda non exprimiches aínda todas as E túas iso non vos capacidades. parece descoordinación, é dicir, tiña que estar a cousa como Totalmente. antes, é dicir, que hai un sistema que prevea todo ese tipo Yo de creo casos. que debería haber un pacto de Estado como hay como con las pensiones, que hay un pacto de Estado porque afecta a toda España, no afecta solo a una comunidad, que arda una comunidad, o sea, está ardiendo parte de España. En total ha ardido un 1% prácticamente del territorio español Falando en este verano. Falando deso, O sea, es algo oín que entre os incendios que houbo en España, Portugal, Grecia e Turquía se había consumido unha cantidade de CO2. No, De bosque, de hectáreas de bosque, De bosque. Do tamaño de Luxemburgo. Quedamos todos calados porque o dato é espeluznante. Sí. Ahora que falades de que falamos de administracións, de prever, onte o presidente da Xunta Alfonso Rueda, dixo que iban a cambiar cousas, que van buscar que as administracións poden entrar directamente a limpar as fincas cando os donos non o fagan, que o goberno galego, e ahora que mencionaba de eso de a Unidade Militar de Emerxencias, a UME, no? Que o goberno galego pedirá tamén ao goberno de España unha base permanente desa Unidade Militar de Emerxencias en Toén, é dicir, que falta esa infraestructura, e digo, por culpa de todos, non de uns ni de outros, senón porque parece que en España, será porque vexo moitas películas de fora, pero ves que en outros países parece que non pasan estas cousas. O mellor pasan, pero en España dá a impresión de que pasa máis, non? Que non nos coordinamos ou que non arrimamos todos el hombro como deberíamos. A min paréceme que políticamente, pois, o espectáculo ao que estamos atendendo, pois, é descomunal, ¿no? En vez de Los políticos echándose los trastos unos a otros a la cara. Bótanse os trastos á cabeza uns aos outros sen ter ningún non preocuparse de buscar puntos Tendría que en haber común. cooperación entre todos y soluciones, buscar soluciones. O diálogo e o Sí, para pero hai moita crispación, non se, cada vez hai máis crispación e máis e máis e máis, e ao final o problema é que La casa sin que barrer. Eu creo que hai que ser máis tolerantes, non? Ser máis abertos e Sobre todo cando son temas de Estado. E intentar dialogar, porque senón non se chega a nada, non sei, eu Sí, eso sería ideal, pero políticamente non se está producindo. Intentar ao mellor buscar solucións e logo xa buscaremos responsabilidades, pero primeiro solucións, non? Claro. Que é lo que un pouco que decía Carlos e que afondaba na vela, é que ao mellor que parece que os políticos que están aí, lóxicamente, para solucionar cosas, pero moitas veces primeiro se enfadan e logo actúan. E o mellor era, primeiro vamos a actuar, pasou coa Dana, non? Dicir, botarse os trastos á cabeza, primeiro soluciona o problema e logo xa buscaremos quen é culpable, se é que houbo un culpable, dous ou tres. Pero es que solo, ou moitos, solo ¿non? reaccionan cuando el desastre está encima o nos ha superado ya. Hai unha falta de prevención. Porque esto, bueno, los incendios pasan tan devastadores como este último, pues creo que fue en el 94 cuando hubo uno de características similares. Pero claro, solo cuando ya el toro te ha pillado. Entonces hay que apostar por la prevención, porque las consecuencias son devastadoras, no solo económicas, sino la propia naturaleza, la atmósfera, los pulmones. La desertificación. La desertificación, o sea, las consecuencias son dramáticas. Esa planificación depende moito dos acordos que poidan chegar os políticos responsables a Claro, E logo aquí en Galicia tamén ocorre mucho e poder Tendría que estar todos remando en la misma dirección, porque Exactamente, porque estos problemas tanto les pasa a los del PP, a las comunidades del PP como a las del PSOE. Que les pasa a todos. Y luego aquí en Galicia pasa mucho también porque apostamos por árboles que no son autóctonos de aquí, como Para reforestar, eucalipto, sí, para reforestar. Y esos árboles, sí, desde el punto de vista económico son moi rentables porque en 10 anos un eucalipto xa está para cortar. Pero es más gasolina, pero prende moi fácilmente. Pero prende moi fácilmente, provoca incendios, chupa moita auga do terreo, entón ao final non che xa rentable por ninguna parte. Só lle sai rentable a empresa privada que é a que planta eses eucaliptos. Yo lo que quería comentar es que, por ejemplo, mira, yo, mi pueblo es Cariño y, por ejemplo, voy a San Andrés de Teixido, ¿no? Que está al lado, es un sitio de peregrinación en el medio del monte y veo no sé cuántos cortafuegos por metro cuadrado, o sea, en plan, una barbaridad. Y no ha habido un incendio, que yo recuerde, no hubo ningún incendio en esa zona. Sí, es que los cortafuegos y los mosaicos, o sea, los mosaicos también son como especie de cortafuegos que alternan entre bosque, alternan cultivos, entonces hacen también de cortafuegos. Claro, pero Los cortafuegos los suelen utilizar principalmente para proteger las poblaciones, las zonas habitadas, porque es donde es más acuciante su necesidad. Sí, pero estamos falando dos políticos, estamos falando da propia tendencia humana a que vamos cada vez acaparando máis espazos ás cidades, os terreos, non? E lle comemos ao campo, a natureza. E que responsabilidade temos as persoas? Primeiro, os que un pouco o mellor por interese económico queiman os montes, porque mira que hai xente que se descubre que a maioría dos incendios son intencionados, e iso é un dato, somos a única especie animal que realmente non parecemos máis animais que humanos, non? Por dicir, non se entende como somos nós os que queimamos o monte. E logo, que responsabilidade creedes que teñen os donos de fincas que non as limpan? Porque iso é outra. Pero o problema non é que os donos das fincas non as limpen, o problema é que as autoridades non lles multen como é debido para que limpen as fincas. Porque vemos todos os días problemas de veciños que din: "Temos unha praga de ratas por aquí porque o veciño non corta as o sea, non corta a erva do lado. Non desbroza a finca", tal e cual. Los factores son principalmente, el 80% de los factores de los incendios son humanos y no, el 90% y el 10% son naturales, como rayos, autocombustión natural o volcanes o refracción solar, pero vamos, el 90% son humanos. Sí, pero aquí en el tema de las fincas es humano total, 100%. Bueno, pero yo recuerdo unos anuncios. O sea, se pueden evitar. Quiero decir que al ser humanos son evitables. Si cada uno limpiara. Si tú haces una barbacoa y apagas mal tú el fuego, pues. Sí. O si quieres recalificar un terreno, que te lo recalifiquen y lo quemas a propósito, pues. Pero ya cuando estaba viendo estos incendios, ya había gente que estaba haciendo quemas de rastrojos. Y claro, hay quemas de rastrojos que son incontroladas o que son o sin permisos ou con permisos pero mal encauzadas. Mira que eso está mirado dos permisos ou das queimas nos veráns, mira que está regulado. Pois se sigue haciendo. Moi regulado, eh? Pero sí, por eso dicía que o factor humano é moi importante, desgraciadamente, é quizáis, decías ti, falabas dun 90%, pois por aí, ou diría un máis, non? Un máis, a maioría dos incendios son provocados ou intencionadamente ou por neglixencia. Sí. Por negligencia, por accidentes, los tendidos eléctricos también pueden fallar, un tendido eléctrico puede generar un chispazo. Luego la utilización de maquinaria también puede, soldaduras, radiales, maquinaria determinada puede generar también. Al final habría que concienciar, educar a la gente para este tipo de cosas, a modo de prevención, pues vendría bien que estuviésemos concienciados de que somos nosotros principalmente los principales responsables de esta Sí, pero deriva. Hubo anuncios en la tele, o sea, hace años, o sea, no sé si lo sigue habiendo, pero en la gallega los había, que era en plan: "Pues mira, si tienes una colilla mal apagada, se puede provocar un incendio, o si tiras un cacho de vidrio puede hacer espejo para provocar un incendio", o cosas así, ¿me entiendes? O una barbacoa mal apagada, en fin, que yo pienso que se deberían de recuperar esas cosas. A min, nese sentido, por exemplo, parece importante un cambio climático que estamos a sufrir e que non está valorado polos políticos, polos responsables, o que quería decir antes, non? Hai un cúmulo de circunstancias que cambian, que dasen pois no orixe polo ser humano, pola forma que temos de tratar a natureza, de comportarnos, e que parece que non queremos dar o brazo a torcer e recoñecer pois eso, que somos responsables dunha parte moi importante dos factores que desencadenan estes incendios. Pois sí. Y es que nos vamos a quedar sin los pulmones de la tierra. Es que parece mentira, pero el pulmón es lo que nos hace respirar y estar en condiciones de salud óptima y tal. Cada vez hai máis CO2 en la atmósfera. Claro, la capa de ozono se resiente. Los rayos UVA o UVB te afectan a la piel, a la vista. Al final estás más expuesto al sol. No sé, son muchas. Está claro que o principal damnificado é a persoa, o medio natural e os seres humanos, que somos un poquiño os que vivimos nese hábitat e ao final, como decía. Es que é retroactivo. Que decía antes Alex, decía, había moitas campañas cando eu era rapaz, como era, bueno, iba como vos, máis novo aínda que vos, había unha canción de Serrat que se utilizaba nunha campaña, de "Todos contra el fuego", non? E unha anterior decía: "Cando o bosque se quema, algo teu se quema". Pero non hai esa conciencia, dicíades vos de educación. O mellor nos coles tamén había que levar ese tema. Nos coles, para que logo na casa. Igual que pasa co tráfico: "Papá, que me dicen no cole que hai que poñer o cinturón. Papá, que me dicen no cole que hai que respetar os sinais", Esa colilla que tiras por la ventana, papá, ¿qué haces? Claro, que está super multado eso de tirar as cabichas, as colillas pola ventana do coche, pero lo hace, pero se fai. Se fai. E non é a primeira vez que vas no coche, tira un que vai diante e te entra a ti se levas a ventana aberta. Pode ser esa casualidade. Non é a primeira vez. Imagínate, queda unha colilla nun monte e prende, non? Sí. No, pero en el caso del coche son 6 puntos de carné y no sé cuántos euros de multa, ¿eh? Pois o fan, eh? Faise. Faise todos os días. Pero bueno, más que amenazar con el castigo, habría que educar. Si educas, pues te evitas tener que. Aparte del castigo, a veces no sirve de nada, porque la gente nunca piensa que le van a pillar o cree que no le van Pero a ver. Pero esa é outra cousa. O castigo sirve si se aplica, como decía antes, si se aplica y decía antes Diego. Si hay posibilidades de que te pillen, porque si al final tiras la colilla porque miras que no hay nadie que te ve, pues. A ver, pero se os pillan cando din conductor grabado, les pilla, hai cámaras en todos os lados. Claro, non vai haber cámaras no medio do monte, eso é certo. Un ese é o medio problema. coercitivo, puede ser un medio coercitivo, pero lo mejor sería educar bien a la gente y así te evitas pues que te multen, pero te evitas el problema. Sobre todo porque son las nuevas generaciones, serán los adultos de mañana y serán los que tomen las decisiones del mañana. Con lo cual son los que decidirán qué medidas tomar, no solo para los incendios, para cualquier tema. Un tema dos incendios que desgraciadamente o que máis duele é que se repite cada ano, parece que non aprendemos, non? É dicir, cada ano volve a haber incendios. E cada ano, este ano eu xa pensaba que estamos libres. La desertización a este ritmo pues no va a ser una tontería, o sea, que si se van repitiendo y repitiendo, al final es que no va a haber tierra que quemar. Ya van a desaparecer los incendios porque ya no va a haber bosque. Superficie forestal. Es llevarlo al extremo, pero es que va a ser una realidad que se nos está empezando a echar encima. Y a mí yo me río, no sé hace cuántos años, con los incendios en el Amazonas, que es el verdadero pulmón. Ahí sí que hubo un verano que fue tremendo y se quemaron pues Pero, miles y miles allí en el Amazonas solo hacen ahora, cortan árboles y para ganar es terreno de cultivo. Bueno, esa es otra, pero eso es otra deriva, pero por Eso é outra tertulia, creo que daría tamén para outra tertulia, non? Hai un montón de temas, digamos, que orbitan en torno a este dos incendios sobre o que poderíamos facer unha tertulia independente, non? O tema de la limpeza de fincas, o tema da responsabilidade de como o ser humano está a ter unha serie de conductas. Antes creo que era por este ala da mesa, creo que Anabela ou Carlos eran, non sei se era Anabela que falaba desde, neste caso, de un pouco esa sensibilidade, ese pasar do cambio climático, esa negación, non? É dicir, temos cambio climático encima, en certo modo provocado tamén por a conducta do home, non respetar o medio ambiente, os incendios e outras conductas, e parece que non pasa nada. Os incendios, sí, cada ano hai, sí, todos os anos hai, seguimos aí, a ver ata cando, non? Claro, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Pois os incendios que hoxe foron o tema desta tertulia con Anabela, con Carlos, con Diego, con Alex, con José. José, eu digo Sí, José, non me sei da por que igual. José. O sea, yo soy José, pero Mentre non vamos. te chamen Pepe, non? Casi poca gente me llama Pepe o Pepiño. Pepiño. Bueno, José, Cheme Parraguirre, como sempre, coordinando os usuarios e usuarias de APEN, da Asociación para Enfermos Mentais. Xa saben que están na Casa Rosa, son veciños nosos de Culleredo e veñen. E iba a dicir cada mércores, case case. Bueno, vou a ver se ahora negocio aí que veñan o máis que poidades, porque nos gusta falar na radio, a mí me gusta escoitar. Sabedes que eu tamén falo bastante, debía falar menos, que os protagonistas sodes vos, pero os temas son os que nos preocupan a todas e a todos. E así que, bueno, pues vamos a seguir falando en Radio Culleredo. Gracias. Muchas gracias, gracias a ti. E nos seguimos na terraza de Radio Culleredo en esta mañá contándolles moitas cousas.